Eu só digo que casei. A máis fixen a comunión todo xunto porque casei con 16 anos. Tíamos ganas de ganar máis cartos, que ganábamos aquí vendendo xurelo. E daquela tamén tiñamos ganas de cambiar algo de ámbito, non? Ver outras cousas. E marchamos para Alemania, sin saber camiño nin carreira. Tumamos en Alemania 12 anos. Tiñamos todos os brans, aos 12 anos viñamos para aquí, puxamos un restaurante. Traballamos máis horas que dá o reloj. Sí. Doblaba nas horas. E despois, pois, se non tiñamos moito traballo, pois compramos un barco. Vivo na aldea de Cerqueda, nací nas Pozacas e despois fixamos unha casa que a miña parexa en Cerqueda. E teño un neno tamén. Bueno, estudei moi pouquinho, que ve nada máis, porque pasábame como Teresa a estudiar non me gustaba nada. Eu quería ganar cartos. Non é, a mí non é que non me gustase. Vale. A mí me gustaba mellor, como se dicía, ir de soldear. A xente dura é ben lista. É lista porque hai máis. Que antes, aunque fora rico, como había de ser lista, Dios mío. Con que? Se lle pedías unha peseta para ir, chamábase salón, que non era pista de baile, o de Carme de Pallas. Eu chegaba a media tarde, xa quería marchar para o baile, porque o meu era bailar e máis cantar. Chegabas do baile ás 3 da mañán, como ás 7 da mañán, estás desperto para ir traballar, imposible. Pois tiñas que estar, sí ou sí. Teresinha, claro, non tiña a corte dentro. Petaba para arriba. Teresinha, levántate que máis que vir a axudarme ao fouciño. Logo non podía esperar un pouco. Vamos a ver, non era unha crueldade. Tiñamos leiras, tiñamos 2 vaquiñas. Todo era ir e traballar coas vacas, me cago na desgracia. E vivían deso, tío? Deso, meu pai vive ao mar de Beixura, aquí en Malpica. Puxeronlle telefonía ás meturas de Malpica. Claro, sentíase pola costera de aquí. Pero a nosa radio era tanto corrichiño que non tiña a costera. Compramos outro magreniño para saber se papá viña para a casa ou iba vender á Coruña. Había que chegar o millo, picotalo, traelo para a casa, o trigo, ou o que fora. A Coruña. A Coruña. Cajo na luna. Eu, máis miña nai, para a Agra. Fazer un traballo que había que facelo. Viñan de outras generacións, a vida era moi complicada, cartiños tampouco había, e agora tamén temos que nos ten. Na nosa casa nos hai, desde logo. Porque tamén tivemos a vida bastante complicada. Pero bueno, eu fui labradora máis albañila. Si eu así estou ben preparada. Sabes como levaba a miña idea? Encofrar. Encofrar as placas, os sacos de 50 kilos, mandaba carajo. Agora son de 20. Para fazer o cemento, ven xa a armigonera, a bombeache por aí, nada máis que até no brivador para ir brivando para que se meta nas vigas. E vou fazer lá, mas na armigonera fai na calquera. Eu trabalhar agora de albañil, trabalha calquera. Eu ser labrador agora é calquera. Pois nós éramos casoteiros porque, claro, labrador pequeniño. Sí. Trabalhaba na terra. Traballaba na terra, pero non tiña nada que ver cos labradores fuertes. Como digo eu, fame frío e traballo. E non había outra cousa. E tiñas que ir sí ou sí. Eu moitas veces le dicía a papá sempre me dicía: bueno, miña filha, bueno, ti non has de traballar tanto como a min porque és moito máis lista que a min. Eu se fora moza agora, ai madre. Porque agora non avergonza cousa ninguna. Agora todo está ben. Pero antes, se por exemplo ibas á misa e viñas sacando un rapaz pouco máis ou menos da tua edad, eso xa era unha cousa, xa non podía ser. E vas a condenado de vida, me cago en tal, ti tanta pendeireta, tanto que me che leva a idea de cantar a tanto tal, non che gustaba algo. E a mí gustaba amarrada de antes. É dicir, mira, para tal día, quero estas dedicatorias para quen sei. Un cantar, calquera cousa. E puñan-nos a cantar. E eu, canto teño sofrido, non. Por que? Tiña que marchar, tiña que ir para a erva, para a vaca. Claro. E non podía moito clamei por unha radio de pilas, señor mío, non foi posible. E, mira, gustaba a radio, xa te digo, gustaba a radio porque tiña esas cousas todas. Tiña novelas, e a hora da novela, eu para a casa. E despois papá iba ao mar aquí a Malpica,
E ao final, case estaba escoitando a novela como eu. Se era quitar a auga do pozo, cantaba. Se era ir arrancar a palha ao palheiro, cantava. Se era ir buscar os molhos à cabana, cantava. Se era ir buscar e carregar o carro do toxo, cantava. Eu cantava sempre. Se era chamar as vacas ou arar ou gradar ou sachar o milho ou com a sachadura ou com fora, eu andava sempre cantando. Agora vai polo todo, agora vai polo todo, acabouse a palla branca, agora vai o restrollo. Acabouse a palla branca, agora vai o restrollo. En Ardelei unha fonte, en Folgueirón a calzada, en Pasacundi un río, en Pontella non hai nada. Estes son coplas de comparsas. Voume por aquí abaixo, coma que non quera cousa, voulle dicir ao meu pai que ten as vacas na chousa. Voulle dicir ao meu pai que ten as vacas na chousa. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, la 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 la. Pero aquí había que vir dar o catecismo. Preguntábache o señor cura aí dentro. E se non o sabías, non te cruzaba na lista e dicían, botoulle o carneiro. E como é que é botarlle o carneiro? Ai, eso a mí nunca cheguei a saberlo, porque eu sempre lle soubo o catecismo. O cura preguntáballe ao meu pai, a ver, señor Ramón, dígame os mandamientos da lei de Dios, por exemplo. E dicía ele, pero usted dio en serio? E dixo, sí. Digo, sei, Teresa. E dicía, eu sei, eu estaba. Quen me dera deste tempo eu sabido. Ah, mija, o tempo pasa, Pasamos nós polo tempo, o tempo quedou mismo. Sí. Eu cando me levanto miro pola ventana para o mar de Siae, e Siae baja de mar está o mar María Santísima. Ali chamanlle o malante, rompe malante. E aquelas olas queren-te comer. E ben outro día está o mar calmiño, como non se move nin nada. E nós pasamos todo por ese tempo. É o mar que dá habendo baja de mar, que dá habendo nordés que na nosa casa non se pare, que dá todo como cando eu nací. Esta foto había que fazer fotos para meu pai, para poñer na cartilla do mar, para que nós tuveramos pois para ir ao médico e que nos valera o seguro do meu pai. Poñíanse anuncios. Anuncios, e como se poñían? Ali ainda ha de haber algunha punta ali clavada. Ha de haber anuncios de que se vendían a leira, anuncios de que calquera cousa poñía, ai, pasou tal cousa, estaba o anuncio no castaño. E miña avó traio así. Miña nai amarraba aí detrás, moi amarradiño. Facíalle un nudo por riba do outro anaco. Ai, mira. E outras señoras amarraban-no aquí. Preciosa. Isto, poñerlle aquí un pau moi grande. Moi largo, non? E despois facíaslle así a pina e a pina caía. Al ojo. E si collías os piñóns ou era para queimar? Eran para queimar, máis para vender. Morría a xente que diz que era coa gripe, pero como se fora a pandemia de agora. Morría xente a ponte pala. E traían un pau de ferro, espetábano aí, e se o pau salía moi húmedo, e o cadáver non estaba moito para quitar. Levantábanos para enterrar outros, e despois os huesos batíanos ali dentro. Que pasábamos nós por aí e non olía nada ben. E eu por un ano vestime de entroido e puxen a chaqueta que mandou o meu tío da América e fun á casa onde fixeron o traxe igual do meu tío. Sí. Veu o mozo da casa, má cajo na puta, que me quería quitar a chaqueta. Digo, jope, tío, a miña nai deixoulle a chaqueta ao entroidinho que era a chaqueta de ir á misa, porque antes tiñas unha chaquetiña bué, pero había que ter unha chaquetiña para vir á misa. Claro. E eu a chaquetiña non lle quería dar, porque a chaquetiña non era dele, pero el
parecía que era dele. Polo pé non me pillaban, pillanme agora para guantes non. Xa. Non, carai. Adiós cepas de mentollo, pinas das laberenquiñas, percebes dos balieiros, barbadas das fontaíñas. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, la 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 la. Esas foi as copas que eu aprendi.